O que queremos é potenciar esa participación de todos na elaboración dos programas. Temos un novo programa, un novo previo de programación que resulta moi importante para esta comunidade autónoma, no que conseguimos manter un nivel de fondos europeos moi importante, 2.771 millóns de euros de fondos europeos para o Vindeiro Marco, é imprescindible que dentro deses novos fondos sexamos quen de seguir aproveitando o máximo para seguir converxendo con España e con Europa como millemos facendo nos últimos anos Por lo tanto, hoxe se pecha unha das mesas a do Fondo Social Europeo Fondo Social Europeo que estará dedicado fundamentalmente a loita contra a inclusión social a, eh, a favor tamén da, da mellora na educación eh, o fomento do emprego e por lo tanto, nese sentido, tamén eixos moi importantes para a política da xunta e tamén se falou do plan de emprego juvenil que estará financiado tamén co Fondo Social Europeo, que para esta Comunidade Autónoma suporá un importe de 98 millóns de euros.